Temos agora a denuncia dos veciños de Trasmiras e de Sarreaus. Eles din que van quedar sen axentes da Garda Civil por un peche inminente do seu cuartel despois de 30 anos ao servizo. Din que é algo sen precedentes. A maioría deses axentes foron trasladados ás comandancias de Verín e tamén a de Vilar de Barrio, porque, segundo a subdelegación do Goberno, o seu cuartel, ali en Trasmiras, está en moi malas condicións, en condicións ruinosas. Pero esta é unha versión que non convence, nin o Concello, que asegura que xa intentou rehabilitado en varias ocasións sen éxito, e, por suposto, tampouco os veciños. Falan de falta de información e de que agora quenes van quedar sen seguridade son eles, os que viven ali. Escoitamos o seu sentir no Ti Denuncias de hoxe. Os veciños de Trasmiras e Sarreaus están a vivir unha situación insólita. O seu cuartel da Garda Civil, que levaba prestando servizo máis de 30 anos, pecha. Naide me comunica nada. Eu o único que se me dixo é de palabra nunha reunión un lunes a primeira hora da mañá que hai un informe, nin se me aporta nin se me dá ningunha explicación. Solicitamos a audiencia do subdelegado do Goberno, o que nos dice é que non se vai a ir ao cuartel, e ao cabo dunhos días vemos como quitan os muebles. Home, xa se rumoreaba, pero xa o camión de mudanzas levándose as cousas sin casi previo aviso a mobilizarnos nin a nada. Sempre estuvo a Guardia Civil entre nós. Algún deles veu cando o cuartel para este pueblo. Leva 30 anos aquí no pueblo. A subdelegación do Goberno en Ourense di o seguinte ao respecto. O cuartel da Garda Civil de Trasmiras presenta un nivel de risco severo para a saúde dos axentes debido ao seu estado deplorable. Por iso, decidese trasladar o persoal a Verín e Vilar de Barrio. A parte de arriba é unha vivenda na que poderían vivir os guardia civiles. E esa parte sí pode ter humedades. O que son as oficinas. Eu nunca lle vin humedades, nunca lle vin esa insalubridade que dicen. Bueno, nós tiñamos unha gran proximidade ca Guardia Civil, cos axentes, e eso supuñonos que a hora de afrontar os problemas que poida habernos con o Concello, pois fosen moito máis efectivos e moito máis con unha mellor solución. E, sobre todo, pois un maior sentimento por parte da xente de desprotección. A seguridade precisase tamén no rural, non só na cidade, os comerciantes de aquí. Necesitamos ver a Guardia Civil por aquí patrullando e sentirnos un pouco seguros. Temos máis medo a que poda pasar algo, a que nos rouben, os roubos que agora están tan de moda. A Guardia Civil foi creada para ter cercanía cos pueblos e coa veciñanza dos nosos pueblos. Si inda por encima que cada vez hai menos veciños no rural, cada vez os desprotexemos máis e lle quitamos máis servicios, cada vez estamos incentivando que vivir no rural sea máis complicado.